Señoras, señores, amigos e amigas, moi boa noite, saúdos desde Ribadumia, os estudios centrais de Canal Rías Baixas. Iniciamos unha nova edición do programa Falemos e vamos a contar con tres protagonistas importantes e que de calado profundo desde o punto de vista político e tamén desde o punto de vista da súa xestión ou responsabilidade política. Estará connosco o vicepresidente da Diputación da Coruña, Xosé Regueira, que ademais é o deputado de Turismo, Comercio e Promoción Económica para a provincia desde a Diputación. Ele é concelleiro no Concello de Carballo. Facía tempo que non viña por aquí e é posible que foi posible hoxe contactar e concertar unha entrevista con el. Estará connosco tamén Pablo Fernández, que é o secretario xeral de Emprego e Relacións Laborais da Xunta de Galicia, que nos vai a contar, entre outras cousas, parte ou casi todas as axudas que a Xunta de Galicia pon precisamente para isto, para os emprendedores, os autónomos, os traballadores e as pequenas e medianas empresas que poidan beneficiarse das axudas que a Xunta pon en marcha e en funcionamento accesibles para todo este colectivo. E abrimos este turno de análisis coa alcaldesa o Concello de Marín, aparte ela é diputada provincial e vocal da Xunta de Goberno da Diputación de Pontevedra. Señora Ramallo, María Ramallo, moi boa noite, benvida, como estamos? Hola, moitas gracias, moi boa noite tamén a todos. Bueno, hoxe está o Partido Popular de celebración, non? 18 de febreiro, fai un ano, victoria moi consolidada, moi forte de Alfonso Rueda. Que balance fai, que supuxo ou como recorda aquel día, fai un ano? Bueno, pois a verdade é que supuso un reto importante. As maiorías absolutas, inda que se conten moitas veces de seguido, son difíciles de conseguir, non en calquer concello ou incluso en calquer autonomía, sino que cada vez escasean, non? Creo que a consolidación aquí do Partido Popular, cun cambio de candidato, que se viña exercendo de presidente, pero sobre todo, que era a primeira vez que se presentaba, pois supuso un pulo importante por esa transición que se levaba feito e que veu un pouco a coroar un pouco o traballo realizado. Pois o que para o partido supuso unha gran tranquilidade, eu penso que para os galegos tamén, porque unha maioría absoluta é un respaldo importantísimo, pero sobre todo porque penso que se bota a vista atrás, este ano se seguiu un pouco facendo o que se dá en chamar ese estilo Rueda, non? Pois unha forma de facer do outro candidato, penso que é moi cercano, penso que valente, penso que afrontando problemas de frente sin querer esquivalos, e penso en definitiva que a Xunta vai ben para o Partido Popular, pero tamén penso que vai ben para Galicia. Bueno, a oposición, lógicamente, está valorando negativamente este ano. Que destacaría? Que as axudas ou o compromiso, por exemplo, coa vivenda pública, coas axudas aos mozos para os alugueres ou para acceso a esa primeira vivenda, que outras cuestións destacaría así? Dúas ou tres, por favor. Bueno, eu penso que seguir coa gratuidade das escolas infantís, que xa viña de atrás, pero continuala. É a mellor conciliación posible para as familias, eu falo xa como muller e como alcaldesa. Claro. Continuar con esas axudas á vivenda, se puso a vivenda no centro, non só na Xunta de Galicia, sino a nivel estatal, incluso coa posible colaboración que se pode facer desde os concellos, pero sobre todo hacer esa planificación a través dunha consellería concreta e de tratar en definitiva de aportar solo, de ver a posibilidade de que se poda facer vivenda de protección, e aí están todos, arrincaron un pouco os compromisos coas grandes cidades, coas promocións que viñan un pouco de atrás, e o resto, eu falo xa do meu Concello de Marín, que estamos ao redor dunha gran cidade, non? Como é Pontevedra, onde neste momento se está executando vivenda de protección, pois pretendemos tamén ter algúns outros instrumentos de poder, sobre todo, revitalizar cada un na súa hechura e cada un na súa forma, pero sobre todo tratar de fortalecer ese alquiler, ese aluguer de vivenda que non existe, que está carísimo, sobre todo esa protección para o propietario, que non exista a posibilidade de vivenda de aluguer, sino que non se pon en aluguer. Claro. Existe vivenda baleira, existe vivenda que non está sendo utilizada, pero moitas veces por medo, por falta de
en fin, determinadas proteccións de cara ao futuro, pois os propietarios son reacios a poñer esa vivenda que penso que é moi necesaria, por eso os alugueres están agora tremendamente altos. As axudas tamén para a revitalización dos cascos vellos, en Marín vamos gestionando durante moito tempo un ARI, que trata un pouco desa área de rehabilitación dos cascos antiguos, que moitas veces foron quedando sin xente, sin posibilidade de poder revitalizalos, e penso que é un pulo moi importante. Eu penso que se fixo unha aposta decidida por tratar de ir tendo eses acordos cos promotores, constructores e demais, que son os que poden facilitar esas promocións de se esa vivenda protexida ou se esa vivenda libre. Eu tamén digo que hai que construir tamén vivenda libre a uns precios asequibles, efectivamente, o que tampouco pode ser o que está pasando en determinadas cidades, que para comprar unha vivenda son os precios estratosféricos imposibles para calquer persoa que se quera emancipar que non conte con esas posibilidades. As axudas tamén para emanciparse, para compra ou aluguer de vivenda. A partir do día 28, 250 euros pois efectivamente, eu penso que si se puso no centro do mapa ese problema, porque penso que é un gran problema, e penso que tratar de tecer un pouco toda ese entramado de axudas, de posibilidades, de subvencións, de rehabilitacións, tamén de vivenda protexida, penso que ten que ir dando os seus frutos. A veces os frutos non son inmediatos, efectivamente, pero penso que si se están poñendo os alicerces necesarios para poder contar con unha certa resolución dun gran problema que temos no día de hoxe. Claro, pero moito da propietario que ten unha segunda vivenda ou que ten unha vivenda que pode alugar ten medo ao sin que ocupas, ten medo a que teña máis dereitos o inquilino que o propietario. Bueno, eu levamos moito tempo insistindo en que este tipo de normativa e sobre todo os instrumentos que pode ter as forzas e corpos de seguridade do Estado para en situacións que se dan e que se deron, non quero nomear a máis recente, pero xa o do meu compañeiro en Pollo, non? Por poñer un exemplo, é xente organizada, é xente que ven movida por outros tipos de, efectivamente, xente que se hai que axudarlle, para eso estarían os servicios sociais ou a maneira de axudarlle, pero non o propietario efectivamente individual. Non o propietario que sigue pagando recibos e demais. Por lo tanto, hai que dar seguridade xurídica, hai que escribir, hai que facer normativa precisa onde se unha persoa ocupa a túa vivenda inmediatamente a podas, en fin, podas dispoñer dela. É que non pode ser. No caso de Pollo, é que eu quixera que veran a vivenda, estupendísima, non? É que non pode ser que o dereito de propiedade quede totalmente trasquilado. Por eso eu penso que ahora mismo xente que igual non a necesita ou que tiña unha inversión feita para os seus fillos ou netos e demais, que podía estarlle sacando un rendimento, sempre foi un modo de aforro, podía sacarlle certo rendimento, non o faga e prefira tela vacía por esa falta de seguridade. Eu penso que hai que legislar e hai que dar ferramentas posibles para que a xente teña esa tranquilidade, a tranquilidade que existe, por exemplo, cos pisos turísticos, esa normativa que efectivamente ten que ir con certos reglamentos establecidos, certos registros e demais, e non exista, sobre todo tamén moitos engaños que moitas veces nos vemos con eso. Como está vendo, como valora a situación política e a situación de corrupción ou presunta corrupción que está vendo en Madrid, dende a Fiscalía, a Moncloa ou Presidencia do Goberno? A ver, os que nos dedicamos á política local, como digo eu, cando decían que concelleiros de pobo, de aldea, non sei como se nos referían, os que nos dedicamos á política local. A verdade é que o día a día nos supera tanto que moitas veces cando chegamos a casa, vemos as noticias, nos sentamos e vemos os distintos telediarios, decimos, parece que vivimos en realidades diferentes, é dicir, nos estamos no día a día tratando de cuadrar facturas, de contratar, de facer inversións, de facer obras, de ter a punto as praias, de contratar socorristas, de fortalecer as nosas brigadas para facer todos os desperfectos que levamos ao longo de tantos temporais, e resulta que chegas a casa e parece que se vive noutro linguaxe, non? Eu penso que a corrupción existe nos partidos políticos, pero eu penso que existe na sociedade, porque aí se dan varios elementos, é dicir, hai empresarios, hai xente da política, pero tamén hai xente que se aproveita de determinadas situaciones, hai determinados suicios que estamos vendo estes días, no peor da pandemia, xente que se aproveitaba destas circunstancias, non? Eu penso que temos que dar exemplo, tratar de chegar ao fondo de quen se enriquezca, roube claramente, pois o pague,
que a xustiza non sea tan extremadamente lenta. Eu, evidentemente que temos unha xustiza moi garantista, non? Que eu penso que prácticamente ninguén vai á cadea ou á cárcere sin as cousas non están moi desa cara, pero é verdade de que esa lentitude co que se fan esos procesos tan mediáticos que son, non fai máis tamén que facer un dano terrible á inmensa maioría da xente que se dedica á política como un servizo público. Falo da política local, hai concelleiros que o compatibilizan co seu posto de traballo, moitos alcaldes de municipios moi pequenos que nin siquiera perciben un salario público, que dedican todo o seu tempo, que non temos moitas veces nin vacacións, nin horas libres, nin facemos horas extraordinarias, que poñemos o noso coche para ir dun lado a outro, e que tratamos de resolver problemas, non? Esa eu penso que é a outra cara do que se dá en chamar a boa política, e que o resto pois, son moitos fogos de artificio que non sei se teñen na súa liña de execución solucionar problemas da xente, pero é verdade que eu lles invitaría a que pasasen por un concello no día a día, tratasen de atender a calquer veciño, calquer asociación, calquer colectivo, que te vai directamente ao concello, moitas veces para que lle resolvas o que ti podes, e moitas veces o que ti non podes, pero que salva esa salvagarda ou ese salvavidas ao que se tratan de agarrar. Nos conta a vida moitas veces familias que o están pasando mal. Eu penso, cando chegan a casa e ven isto, é normal que a xente teña unha desafección total da política. Penso que non fai dano máis que dano á propia política, ao que é a política con mayúsculas. E a imaxen do país tamén, non? As institucións, o exemplo, o que lle podas trasladar aos teus fillos ou fillas na casa, o exemplo que hai que dar. Toda esta xente ten familias, eu non me podo imaginar ser familiar de algún desta xente que indirectamente te ves salpicado, e polo tanto penso que é un tema da propia sociedade, pero tamén é un tema de que hai moita xente que se dedica á política por vocación, que deixamos o noso traballo a un lado durante uns anos, e polo tanto que o facemos porque queremos, evidentemente, que é voluntario, pero o facemos para tratar de facelo ben, e todo isto non ven máis que empañar moitas veces este traballo duro, porque eu penso que o traballo dun político a todos os niveis é un traballo duro, intenso, exixente, con moita responsabilidade, porque asumimos moita responsabilidade. Falo dos alcaldes ou as alcaldesas, xa que asumimos moita responsabilidade, pero sobre todo cando ves isto penso que hai que tratar de entre todos arrinconalos, poñer en riba da mesa o bo que ten todo isto, e sobre todo que non acaben cunha profesión no que nadie quera estar en política porque pode salir manchado ou pode ser unha profesión que non merece a pena por si perdes o teu prestixio, non? A mí non me gustaría eso, pelexo, levo moitos anos en política desde o ano 95 para que isto sea así, para que a xente vea as cousas boas que se poden facer desde a política, que é un servicio público, que hai que entregarse e vaciarse desde a primeira hora do día ou da noite, e que é totalmente voluntario, efectivamente, pero que é unha profesión noble, e que mentras a exerzas, pois tes que facela coa máxima delicadeza posible, co máximo rigor, sobre todo porque hai que loitar contra que isto os que derraman esa tinta negra non nos collan por diante. Bueno, é un tema que daría para varias tardes, porque tal e como está, estamos indo a peor nos últimos anos. Pero queremos entrar en Marín, queremos ir a Marín como alcaldesa. Non sei se pode enumerar, logo podemos desenvolver ou desenrolar os temas, pero acaba de empezar o 25. Cales serían os retos para este ano? Auditorio, non sei que, e logo entramos en detalle. Pois empezou vostede moi ben, auditorio, o primeiro, é verdade que estes días facíamos unha visita coa conselleira de Vivenda e Infraestructuras a ver o avance das obras, levamos o 75%, decían ali os técnicos, a executado, nos queda ese 25%, é verdade que daqui o verán ten que dar ese pulo importante, para nós é unha ferramenta fundamental, porque levamos máis de 30 anos pelexando por ter unha infraestructura cultural. Primeiro foron os terreos, se barallaron múltiples ubicacións, ao final foi en terreos cedidos polo Porto, despois foi a necesidade de buscar financiamento, se conseguiron fondos europeos, a axuda da Xunta e o Concello que fixo un especial esforzo. Eu espero que sirva de revulsivo. Penso que a cultura é unha inversión
perfectamente factible, que cambia moitas veces a necesidade de que temos as cidades intermedias, como é o caso de Marín, donde poder ofertar unha senda diferente a que viñamos ofertando ata de hoxe. Penso que é fundamental para todas as cidades e penso que é unha infraestructura de referencia que nos faltaba e que eu espero que a partir deste verán esa débeda quede saldada, non? A partir de aí, pois, estamos nun proceso de obras importante, porque costou moito conseguir determinados convenios con todas as administracións. Estamos realizando unha mellora moi importante da avenida de Ourense, nas beirarrúas pegadas ás vivendas, que ora se iniciará coa realización dunha rotonda que regule ese tráfico, e a nosa entrada en Marín. É unha beirarrúa que xa arreglamos, a que está pegada ao porto, e ora nos toca deste lado. Está facendo a través do Ministerio de Transportes e Vivenda, e polo tanto penso que ao longo, a ver se somos capaces de que antes do verán, se non o que sea, se remate xusto despois, para evitar atascos e que interfiran as festas do verán e as festas do Carme. Penso que debería quedar esa rotonda prácticamente finalizada e un novo itinerario moito máis ancho, moito máis cómodo da entrada en Marín. Eso o fixemos a través dun convenio co propio Ministerio. Estamos realizando tamén, finalizando as obras na Rúa de Concepción Arenal, sobre un convenio coa Xunta de Galicia. As está realizando ao 100% a propia Consellería de Infraestructuras e, polo tanto, penso tamén que de cara ao verán poderían quedar prácticamente finalizadas. Nos faltan determinados retoques, e logo a Rúa da Ponte, que fixemos unhas alegacións para que se modificase todo ese proxecto, e eu espero que despois desa modificación poida de novo ser retomado, e tamén ese tramo desa beirarrúa, dese itinerario, quede tamén remodelado, coas obras que arranquen a partir de aí. Esas obras son importantes, sobre todo porque non consumen inversión municipal, non temos que aportar cartos municipais, se conseguiron o 100%, foron xestións durante moitos anos que agora van dando, bueno, pois os esfroitos, non? E polo tanto, creo que son dúas vías de entrada e saída de Marín que van a quedar perfectamente renovadas. Pero xa estamos co seguinte, xa estamos cun proxecto moi importante na Rúa Tiro Navaljaner, que o presentamos a un plan extraordinario da Diputación. Estamos executando un plan de sostenibilidade turística cunhas piscinas naturais que se van a facer no contorno do antigo cementerio de Chalanas. Esas tamén se financian ao 100%, foron fondos europeos conseguidos precisamente para isto, para facer unha oficina virtual de turismo, para invertir tamén no lago de Castiñeiras, con esa, bueno, tratamos de invertir esa tendencia e que o lago volva a ser ese gran parque natural onde poder, bueno, pasar unhas tardes e días e mañáns maravillosos. E tamén ese itinerario que estamos ahora licitando de cara ás playas, a playa de Portocelo, que chegará tamén ata ao de Mogor, desde o Rúa da Forte. Queremos tamén que ese paseo, que non é nada, son 20 minutos, media hora de paseo, moi frecuentado, penso que todo o ano, pero sobre todo en época estival, onde a xeite vai camiñando a propia praia. Dende o centro da cidade hasta... Sale dende o centro da cidade, desde a Rúa do Forte, temos arrasado a metade, arrancará a partir de aí, bordeará todo o perímetro. Como que quera, pode ir á playa en 20 minutos Portocelo, en media hora Mogor, andando como a eu. Se anda un pouco máis rápido, a marca será mellorada. Pero é tamén unha obra importante que tamén se financia ao 100% con fondos europeos, non lle costa diñeiro ao Concello, polo tanto, tamén son inversións importantes. E tamén para o rural, estamos agora licitando a pavimentación de un montón de camiños no rural, vamos tamén porque o inverno foi horrible, e sabemos perfectamente das deficiencias e reparacións que hai que facer nos camiños. Iremos por partes porque o diñeiro é limitado, pero bueno, tamén vamos a facer unha gran inversión no rural coa pavimentación de camiños e tamén con un convenio que temos de facer unha senda desde arranca en Pardavila e termina na zona do campo, que tamén é máis de 1 millón de euros a través dun convenio coa Diputación, que tamén é importante. Todo eso que lle digo ten que salir este ano, ten que facerse este ano, e polo tanto, bueno, algunha cousa sei que me deixo de menor cuantía, pero é verdade que son obras importantes. Moitas veces cando din que os concellos esperamos o último ano das eleccións para facer obras, no noso caso non é verdade. Nós todo o que podemos executar ano a ano o facemos, tratamos de buscar moitos fondos porque a financiación dos concellos está
tremendamente crítica. Asustada. Asustada ainda me parece pouco. pouco. Penso que crítica, porque os cartos que temos nos chegan para o día a día, é dicir, para pagar o capítulo 1, os gastos de persoal, o capítulo 2, que son os gastos correntes do día a día para que funcionen os servicios municipais, determinadas subvencións e pouco máis. Poucas inversións podemos facer como concello con noso orzamento, polo tanto, por iso lle decía que é moi importante conseguir as axudas da Diputación a través tamén de convenios coa Xunta ou incluso algúns que temos tamén con organismos estatais para poder facer esas inversións tan necesarias para os concellos. Pola nosa man e con noso orzamento sería prácticamente inviable e agora, como vostede mezclou tamén política nacional, que se fala tanto de financiación autonómica, aí alguén ten que poñer esa pequena cuña e decir que os concellos pois estamos soportando moitísimo gasto social, e que como somos o último eslabón da cadena, o máis débil, pero sobre todo, como estamos tan ao lado do veciño, tratamos de resolver como sea. Esa é a verdade. E moitas veces eu non sei nin como tanto damos xestionado. E a verdade é que pode haber algunha excepción, pero con carácter xeral é que os concellos xestionan moi ben o seu orzamento, e máis que tivéramos, e o xestionamos, penso, dun xeito riguroso, eficiente, con bastante eficacia, agotamos prácticamente a execución dos nosos orzamentos dentro do ano, e creo que, en definitiva, moitas veces, cando dicen que hai que poñer en cintura as administracións, parecen que as únicas que nos queren poñer en cintura somos os concellos, e penso que todas hai moito que facer, pero os concellos, desde logo, os cartos que temos os xestionamos razonablemente ben. Bueno, plan de sostenibilidade turística, citaba vostede, digamos que a renovación, a posta en melloras do lago de Castiñeiras. O auditorio tamén vai a supoñer poñer a Marín máis no mapa, un atractivo cultural que non só acudirán para moitos das súas atraccións a xente de Marín, sino os veciños das contornas, non? Estamos en carnavales. Que supón o carnaval? Que supón, digamos, que a preocupación do Concello de Marín e da alcaldesa para o turismo, que é un dinamizador económico social de non só do centro, sino das parroquias, de todas as playas que teñen, que son playas maravillosas, e o carnaval que supón, como está, bueno, que queren poñer en valor, incluso os furanchos que están a punto de abrir, non? Hai 3 abertos xa, con autorización, polo tanto, xa se pode ir de furancho en Marín. Todos normalizados, todos normativizados, digamos, regulados e sin problema ningún. Nós temos unha normativa para furanchos, teño que decir que con carácter xeral se cumpre, e polo tanto, bueno, pois cada un se lle vai dando autorización en función do período que queiran abrir, pero tamén son un atractivo tremendamente importante, e como lle decía, 3 en concreto xa están abertos, polo tanto xa se pode ir, outros prefiren agardar un pouco máis de cara ao verán, bueno, cada un se organiza como quere, pero penso que é un atractivo importante. E nós no Carnaval temos un esquema desde fai varios anos que nos funciona moi ben, temos un desfile infantil, temos un desfile de adultos o domingo de Carnaval, o dos nenos e o sábado, facemos paralelamente, bueno, pois dúas festas tamén, pois pola entrega de premios, DJs, bueno, todas esas cosas, e despois temos o luns de Carnaval, tamén coa festa organizada pola Asociación de Veciños de la Meiriña, de la Meira, que tamén levan moitos anos organizando esta festa, principalmente para os nenos. Temos o propio martes de Carnaval, onde ali tamén o Ateneo Santa Cecilia sigue co seu certamen de filloas, orellas e demais. Estamos a 2 semaniñas. E despois chega o mércores de ceniza co noso enterro da Sardiña. O noso enterro da Sardiña foi declarado en Festa de Interese Turístico de Galicia, é un enterro moi especial, sale sí ou sí, chova, non chova, nunca se apraza, sempre se fai, o sea, eso é o que les teñen a gala, é verdade, se fai a comitiva do enterro e demais, se teñen, o levan organizando desde fai moitísimos anos o Ateneo Santa Cecilia, e ese punto tamén diferenciador do noso entroido, do noso carnaval. Se reparten moitos premios, tratamos de que tanto grupos, comparsas se apunten, hai premios para individuais, parellas, hai os xurados que se afanan tamén en poder dar esos premios, e só dependemos dunha cousa, do tempo, que eso xa non está
na nosa man, porque é verdade que se chove, pois hai que andar trasladando e aprazando e demais, pero, bueno, vamos a intentar pensar que vai a facer bo tempo e, polo tanto, a xente cada vez participa máis no carnaval. É un carnaval, é un desfile, sobre todo de adultos, moi completo, con moitos grupos e moitas comparsas, que é o que lle dá esa parte de animación tremenda. Temos tamén as comparsas históricas de Marín que siguen participando nese carnaval, abrindo ou pechando o propio desfile, e, polo tanto, eu, se fai bo tempo, auguro que ademais hai tantas cousas que criticar, porque o Entroido do Carnaval tamén ten esa parte de crítica, non? E, polo tanto, eu a veces penso, a mí me encantan as murgas, en Marín tivemos fai anos, agora non temos, pero eu a veces penso, se tuvera que facer unha letra, tería que irla cambiando cada semana, porque es que a realidade supera os acontecementos moitas veces. Bueno, isto é verdade que é así, pero a realidade é que a xente, a verdade é que ten moito humor, hai moito traballo detrás das comparsas e dos grupos que pasan casi todo o ano preparándose, organizándose, as coplas, as letras, as músicas, a roupa, e, polo tanto, hai un gran traballo e moita xente implicada no carnaval, que a verdade é unha maravilla. E moita xente de fora que vai a ver, porque lle gusta ver. Sí, a verdade é que sí, que ven moita xente. Tratamos de que os municipios que estamos cercanos non coincidamos para poder facilitar que a xente poda ir a un, a outro e demais, e tamén as propias comparsas e grupos que participan en varios carnavales de distintos municipios. Eu penso que, como lle decía antes, a nosa gran preocupación, unha vez que xa chegamos a este punto, é que teñan un día espléndido para Supoño que esta semana ou a semana que ven presentarán toda a programación con detalle e con todas estas cousas, non? Sí, eu lles avanzo que é unha programación moi parecida a outros anos, porque estamos moi contentos en como resulta, como se volca a xente xa ten esas datas un pouco establecidas e lle permite tamén facer outros movimentos. Polo tanto, eu penso que pode ir ben, sobre todo hai moito interese, moita xente chamando, moitas comparsas e moitos grupos para organizarse en vir, e eu penso que pode ser un ano máis un éxito bo o noso Entroido. E logo ven a Semana Santa. Que importancia ten en Marín? Bueno, a Semana Santa en Marín se leva celebrando moitísimos anos, sobre todo, desde o punto de vista as actividades de tipo estritamente religioso, pero logo, se ven unha semana moi boa de tempo, todos os establecementos, sobre todo na contorna das praias, pois son aproveitar a Semana Santa para ter esa... Bueno, hai moita xente xa que ven un turismo familiar tranquilo, pero sobre todo coa posibilidade de rutas, andainas, praias e toda esa contorna. E logo, por suposto, as actividades religiosas desde o Domingo de Ramos ata que finaliza esas procesións de Xoves Santo, Vernes Santo, que tamén teñen moita tradición en Marín, pois finalizan efectivamente con ese Sábado Santo e Domingo de Resurrección. Falábamos antes de cultura, falaba vostede e expoñía a importancia que ten a obra do auditorio, a exposición do artista maridense do ano no museo. Como é un pouquiño esa aposta pola revalorización dos artistas locais do Concello de Marín? Pois fai 11 anos decidimos que, además, non é un proxecto que teñan moitos concellos, pero queríamos un pouco resaltar artistas marinenses de Marín, ou ben porque naceran en Marín, ou ben porque a súa vinculación profesional se desenvolvera en Marín, pois tuveran algo que destacar. Lle facemos un pequeno catálogo, se fai unha exposición, e sobre todo o día da inauguración desa exposición se fai unha loa ao propio artista, donde efectivamente a verdade é que nos últimos 11 anos resultou de xeito extraordinario, porque pouco a pouco, tirando dese fío, nos fomos dando conta que tiñamos moitos artistas en Marín. O feito de telos catalogados, cun pequeno catálogo que penso que o feito de imprimilo, de telo, de que lle procura tamén outras exposicións, tamén a partir deso foron saindo outro tipo de eventos, exposicións para os propios artistas. Polo tanto, o deste ano Eusebio Rivero, que tivemos a sorte de inaugurala o pasado venres, unha exposición, eu xa lle digo a todo o mundo, diferente. Eu, como coñezo a Eusebio Rivero xa do instituto de fai moitos anos, sei das súas inquietudes, sei que moitas veces non todo o mundo entende a súa
propia proxección artística, pero si te explica, sobre todo si lees o catálogo, porque un catálogo de Eusebio Rivero non só de fotos, moitas veces facemos catálogos de artistas dos seus cuadros ou as súas pezas e demais, é un catálogo moi leído, é un catálogo que está moi ben discursado, por lo tanto, si te dá facilidade para poder adentrarte en por que el fai esas obras, por que recolle determinados materiais moitas veces dos sitios máis abandonados que te podas imaginar, e iso o aproveita sobre todo para facelo un pouco de arte, non? Entonces penso que bueno, igual se vas ao museo e ves só a exposición non te di moito, pero se tes a Eusebio Rivero ou vas co catálogo e vas lendo un pouco o porqué das cousas, penso que sales efectivamente moito mellor do que entraste. Señora Ramallo, con que lle gustaría acabar esta cita e este pase por esta edición de Falemos Hoxe? Bueno, eu penso que como introduxo algunha cousa que me parece interesante de como está o mundo político e a política nacional, pois sí é verdade que penso que desde a política local poñela en valor e tratar, en definitiva, de predicar co exemplo. Creo que temos unha gran canteira de políticos locais, de xente que se dedica á política por vocación, e penso que eso debe ser un claro exemplo e reflexo para os nosos veciños de que hai outras formas de facer política, que é entenderte e interesarte por tratar de resolver os problemas da xente. Penso que eso é o que nos move aos que estamos nesto durante un tempo da nosa vida e da nosa trayectoria profesional, e penso que cada vez máis, inda que as cousas se poñan costa arriba e o espectáculo moitas veces a nivel nacional non axude nada, penso que todavía hai unha forma moi noble de facer política, e esa é a que debe estenderse, e donde maiormente está estendida é na vida local. Que siga así, que se cumpla e que mellore. Isto sería a cuestión a pedir, que eso sería bo para todos. Foi un placer contar con vostedes, señora María Ramallo, nesta edición de Falemos. Hasta unha próxima, moi bo día e moi bo carnaval. Bueno, pois moitas gracias, que faga bo tempo. Moitísimas gracias. Nos vamos a publicidade e damando os patrocinadores volvemos e recibimos a Pablo Fernández, secretario xeral de Emprego e Relacións Laborais da Xunta de Galicia. Non o perdan porque falará de subvencións, entre outras cousas, que están ou van a estar en marcha pola Xunta de Galicia. Así que hasta dentro de un instantiño.